Entón, bueno, imos facer unha cousa, imos, despois da concentración, imos deixar unhas velas aquí detrás onde está esta fonte, para que queden aí como símbolo da luz, da luz que buscamos nesta sociedade chea de presuizos, que en parte esta cultura a que fixo que todo isto sucedera. Vale, vamos a dar os agradecementos a toda a xente que está aquí e a toda a xente que non está, pero que colaborou nestas concentracións, que son maribolleras precarias, colectivo de lesbianas, gays, transexuales e bisexuais de Madrid, colectivo gay de Barcelona, nós mesmas, Stonewall, Milomes, a Frente Popular Galega, las de las 8, Degeneradas, Red Sarsa contra a Homofobia, Front de Liberament Gay de Cataluña, Federación Estatal de Lesbianas, Gays, Transexuais e Bisexuais, Front de Liberament, Asociación para Liberdade Afectivo Sexual, ADAS Lugo, Asociación para a Saúde Mental, EGAM, Acción en Red de Madrid, Acción en Algarabía, Arcópoli, Cristianos de Base,